así, seguro que nos trae algo alegre. ¿Qué tal, Alba? ¿Cómo estás? Boas tardes. Que tal? ¿Qué nos traes hoxe? Veño seria hoxe, eh? ¿Así? Seria? Vale, yo diciendo que nos iba a alegrar. Pero espera, No, a ver. ¿tú porías as tangas? Ainda que As veña de Kim seria? Kardashian? Sí. No, Ah, mira. Non, horribles. De que falades? Ves como a miña resposta da roupa como interior muller de Kim que Kardashian. Si non vai ser igual. O tema dos tangas xa está finiquitado. Borrámolo xa. Eu era Vale, por saber, borrámolo. cunha cueta. Ela tiña curiosidade, pero eu non, eu non. Estaba a favor. Eu o que vos quero preguntar é se vos tiñades pensado ir a Australia dentro de pouco. Sí. No. No, antes de decembro. A partir de decembro xa dá igual, pero antes de decembro. Non estaba nos meus planes. Pensar, sí. Pero O que ir... sea realidade. Vale, pois se na casa hai alguén que vai a ir a Australia antes de decembro, interesa isto, porque ahora ali están en plena tempada de magpies, que é o que aquí coñecemos comúnmente como as urracas. O que pasa é que en Australia todo se magnifica, entonces teñen urracas asesinas que amedrentan a ciclistas. Explícovos, porque nos meses de setembro e de outubro, onde estamos agora, estes animais, aí o estades vendo no vídeo, que dá pánico. Estas aves negras e Ostras. brancas, Mira, mira, os paxaros de... mira para aí. Pánico Os de da risco, cara da non? mí. Estas aves negras e brancas en setembro e en outubro póñense especialmente protectoras cas súas crías. Entonces, calquera que se achega aos niños, como neste caso pois tocou a eses ciclistas, atácanos dun xeito un pouquiño violento, como podedes ver. E o ciclista vai por aí pola rúa pois como pode, con pouca serenidade, intentando esquivar os peteirazos. Menos mal que leva casco. Sí, aí vamos a ir ahora, porque a maioría das veces isto queda, pois nada, nunha rabuñada ou nun susto. Pero hai outras veces que sí que causan feridas graves, sobre todo No. nos ollos ou na cabeza. Entón, temos ese invento que vedes aí. E queríamos... Teño por aquí agochado. A ver, aquí está. Mirad a ver que vos serio? parece. Podo Sobre todo polo? Massimino. Pero ese... Podo no. polo, Por favor. A ver, a ver. Así como... Está moi ben. Por favor. Pero ese é moi brandiño para a urraca, o para... Son cascos de púas feitos con bridas para simular antenas e así, pois que... Quedache moi ben, Trisha. O animal non lle ante tanto na La Catricia queda na cabeza. todo Queda ben. cousa, É increíble, sí, sí. podría desfilar agora mesmo con iso. Pero isto está homologado, Massimino. Como vai estar homologado iso? Isto non... Entonces nada. Eso, onde vas con eso? Isto non se podría Eso sales usar. á rúa e xa che paran. De onde vai este o astronauta? Pero este? tampouco... Bueno. E por que está prohibido? Por que vai estar prohibido? A ver, non, Sirve po xabalista, Sempre pero- co casco este Habría que probar, homologado... habría que adaptalo. Aquí en Galicia habría que adaptalo. Sempre co casco Está este ben. homologado non tería De problema. todos os xeitos, tampouco creo que sexa inhibidor para as, No, eu penso que esos para son as pinchos, urracas. Esos son de alambre ou de algo así, E como non? eles Digo eu. te- Nós fixámoslo con abrazadeiras, con bridas. Ah, vale, vale, Ten unha vale. fibra óptica que emite... O importante eu creo que é que simulen antenas para que dispersar un pouco o animal e que non ronde tanto Claro, a os cabeza. pinchos que poñen moitas veces nas oenas e nas Claro. azoteas, non? En moitos Sí. sitios No, pero históricos pinchos. teñen Son, esos son pinchos. metálicos. son Porque metálicos. eu teño unha dúbida. Dixeche, cando pasan por onde os niños... Claro, Pois cando xa- están a poucos metros dos niños, Ah, pois Cando molestan. a urraca ponse un poquinho máis agresiva e dalles esses picotazos que, bueno, A mí aí ese temos a un pasar canda non me circulando gustou así. nunca as urracas. No. que raro. Sergio Ramos. Eu pensaba que era o teu favorito, fíjate. No, de Por verdad qué? que no. Non sei, pareceme algo... Porque rouban as xoias. Sí, aparte, non sei, cando lle dixo a unha persona eres unha urraca, dixo, Pero non, falan, son está moi ben, non? inteligentes. Claro. Que fala moito, que ten unha connotación bastante... Non, pero tamén no sentido de que son aforradoras, non? E que quedan as cousas con... Pois non sei, non me pinta ben. Non. Non lle gusta. Non lle A Trisha queda moi ben Os e pode corvos tampouco, parecer... pero as urracas tampouco. Pode parecer unha noticia graciosa, pero para nada. Alá en Australia con isto teñen un auténtico problema de seguridade e levan xa no que vai de ano, de 2025, máis de 2.700 ataques e case 300 feridos. Así que tal, pois non Caramba, río. coas pegas. Cuidado, quédate con él si viaxes a la Trisha, que ti Vale. tiñalo na mente. Perfecto. E de Australia, se vos parece, movémonos a Corea do Sur. Vale. Ninguén estuvo ali tampouco, non? Non. Pois ali leva uns anos valorando algo que a mí me encanta, que é non facer nada. Resulta que, concretamente, en Seúl, podedes ser premiados si estades tranquilos. Todo no marco dun concurso que están facendo de relaxación total para premiar, pois aí, o que estades vendo, o que este máis quieto. Que eu creo que isto é o lema de menos é máis, pero levado ao extremo de todo. Un concurso de vagos, entón. Un concurso de vagos, pero non vale dormir. Si non dormes, descalificado. Non, é un concurso como- de xente relaxada. En estes Efectivamente. tempos de estrés, a verdade é que sí que merece premio. Pois sí. E o que teñen que facer os concursantes é o que estades vendo aí na pantalla, que é sentarse no medio dun parque público e Meditar. estar tranquilos durante 90 minutos. E eu quería probalo con algún de vos. Isto ten moito mérito, eh? Quero eu facer non- unha proba. Eu non valgo para iso. No, Non? tampouco. No. E ver se algún de vos... Trisha, animaste? Eu sí. Vea. Pero a ver, porque vos estou escribindo Poderías sobre gañar este armonía. concurso. 90 Mirade, eu minutos, anímome, 90 sí, minutos, sí. A ver, para determinar o gañador aí no concurso,
o que fan é, os xuíces mídenlle con aparatos de frecuencia cardíaca as pulsacións aos participantes. Entón, Si te suben quedas eliminado. nos, claro, Metites no, aí hai que ter tamén. unha Xa me estabilidade. puxeche nerviosa, xa estou- Vamos a ver, nós No. temos aquí un... Vámoslo facer, cara, onde o facemos? Cara aí. Ti tes que poñer o teu dedo aquí, deixame o estou teu dedo. nerviosa, ahora estou Aquí, nerviosa. claro, é que non vai funcionar, pero déixame non pasa relaxarme. nada. Vale, estádevos tranquilos, poñerse tranquilos. Vale, nós temos un simulador para medirlle o ritmo cardíaco a Trixa, que ahora está tranquilísima. Vamos a ver como estás. A ver, non fai falta que fagas moita presión. Estate quietiña aí, a ver se empeza a medir. Espera, vamos a mirar aí. Suxeito a ti, Trixa, así co a man. Actitude ten de Pero onde estou pondo o dedo? Aquí, pon o dedo na cámara, a ver se ahora empeza a medir. Aí está. Non hai unha frecuencia estipulada no concurso para gañar, pero para facerse unha idea, a ver que lle dá a Trixa. Oh, aí está. No, estalo movendo moito. Vamos a facer unha Estar cousa. tranquila, Vamos a facer ver. unha cousa, Alba. Ah, e se hago así? Vamos batir os... Hasta aquí Isto no onde sube. era? En Corea do Sur? A mí, Podo mirar eu a miña? A ver, ahora, aí está. En Corea do Sur. Queda aí. Pois vamos superar os de Corea do Sur porque vamos facer unha cousa. Despedimos aquí o programa. Trixa perfecto. vai quedar aí ata mañá Moi co ben. teléfono na man. 24 Moi horas. ben. Alba Lea vai controlar todo en todo Sí, sí. momento. Eu e a Maximino temos que facer cousas na casa, pero mañán estaredes aquí outra vez. Vas me dar de papar ou algo, non? Aí está. Ala, ala, así quedamos. Pues nada. Moitas grazas, Trixa, grazas, Maximino, moitas grazas, Ata Alba. mañá. Quedan agora cos compañeros de Voltas co Prato, pero lembrade que podedes ver os mellores mellores momentos do momentos, programa os mellores momentos. no enlace que aparece aquí debaixo.